A Confraría de Pescadores da Pobra lanza unha mensaxe de auxilio sen precedentes. A entidade asegura que atravesa o seu peor momento nos seus máis de 100 anos de historia e pide apoio urxente para evitar o colapso. A crise do marisqueo golpea con forza a confraría, que denuncia unha caída continuada da produción e a falta de ingresos para facer fronte aos gastos básicos. Estamos atravesando, sin ningunha dúbida, o peor momento dos 102 anos de historia que ten esta entidade. A historia da nosa confraría é a historia da Pobra. Esta entidade é, probablemente, a empresa máis lonxeva do noso povo. Sobreviviu á fame, á guerra civil, a crises económicas mundiais e a unha pandemia que non pasamos fai tanto tempo, fai 5 anos. Pero hoxe, o mar que nos deu, todo está a sufrir, e nós con ele. Levamos unha década sumidos nunha caída en picado de produción biolóxica. Non é unha mala racha, é unha crise de fondo que nos levou ao punto de non retorno. A situación económica é el límite, as vendas non cobren os custos diarios e a falta de actividade está a provocar a marcha de profesionais. Esta cooperativa de persoas autónomas do mar non ten ingresos suficientes para cubrir o que custa manter a persiana levantada. A realidade é tan dura como sinxela. Os gastos asfixian os ingresos. Manter as nóminas dos nosos traballadores, o furgón para o transporte, a electricidade, o mantemento, o que son, en xeral, os gastos do diario desta entidade, exixe un esforzo económico moi grande que non somos capaces de superar. As vendas actuais de marisco son tan mínimas que non poden cubrir estes gastos. Nos últimos anos a confraría perdeu boa parte dos seus socios, especialmente no marisqueo a pé. Perdemos, debido á falta de ingresos económicos porque nos quedamos sin marisco nas praias, máis de 30 persoas que tuveron que abandonar porque tuveron que buscarse a vida, que é o máis normal. E a xente máis nova tuvo que deixar, porque non lle era sostible. 75 profesionais quedan entre marisqueo a flote, navalla, pesca de baixura e bateeiros. Do total de mariscadores atópanse traballando alrededor de 28. Deses 63 mariscadores, algúns teñen que buscarse a vida noutros lados, veñen o mínimo, algún está baixa médica, tal, estamos traballando, ainda non 30 personas, sobre 28, coido, non? A día dos 28. A todo isto súmase o aumento do furtivismo, que agrava aínda máis a situación e mesmo supón un risco para a saúde pública. Vémonos desbordados, porque solo con 2 guardas non damos abasto. A xente traballa os seus turnos, ten que descansar, ellos que respetar, é imposible. E os furtivos, muchos. Estános saqueando as playas, e nós impotentes, mirando como non lo fan. Está a xente da agrupación colaborando a vixiar, pero a xente da agrupación vixía, fai unha labor que tal, pero non son profesionales da seguridade para enfrentarse a determinado tipo de xente. E o que é máis grave, ese marisco chega ás mesas sin pasar por unha depuradora, sin control sanitario, poñendo en risco a saúde de quen o consume. Por iso, facemos unha chamada desesperada á conciencia da xente da Pobra, por favor, que non merquen marisco ilegal. A confraría tamén denuncia a falta de axudas e as dificultades para acceder ás existentes. Estas axudas están ben diseñadas para cofradías que dispoñan de aportes, o que teñan cargo. Porque sí poden anticipar bimensualmente eses pagos, porque van a ser pagos bimensuales e despois veñen as justificacións e tal. Por moi pronto, mínimo en 4 meses non os cobra. Se esta entidade non ten cartos xa para plantexarse eso nin de broma. Non? O sea, que a entidade nosa o único que pide é que nos deixen traballar. A pesar de todo, aseguran que non se renderán e xa buscan solucións para sair adiante. Por todo isto, hoxe lanzamos unha mensaxe de auxilio. Non nos imos render, desde logo non nos imos render. Os que estamos aquí non nos imos render hasta o final. Vamos a ter que levar cunha perna atada. Estamos a reunirnos con grandes empresas da comarca
e co noso Concello para buscar alianzas. Imos organizar campañas benéficas, eventos culturais. Estamos deseñando un proxecto de crowdfunding para que a calquera que queira axudar poida facelo. Estamos abertos a calquer tipo de mecendazgo ou colaboración. Incluso imos introducirnos nas redes sociales. Ali podedes enterarvos de cada paso que imos dar. Necesitamos que cada veciño, que cada empresa, que cada institución poña o seu gran de area. A confraría fai así un chamamento á sociedade e ás administracións para garantir a supervivencia dun sector clave e dun modo de vida ligado ao mar que podería desaparecer se non chegan solucións a tempo.